Moi boas, María. Ola, Marina. Que nos presentas agora? Pois xa temos presentado algún título máis desta colección que os bolechas nas miñas primeiras letras galegas, un xeito de acercarlle aos rapaces máis pequenos, bueno, quizáis non tan pequenos, é dicir, 6 anos, 7, acercarlle un pouco a vida e a obra de escritores galegos, non? Uh-huh. Neste caso, bueno, hoxe traemos Roberto Vidal Bolaño, porque naceu aquí en Santiago. E teatro. Teatro. El foi, bueno, eu creo que de teatro pasou por todo, porque foi... Foi actor, foi director, foi escritor de teatro... A ver, espera, aquí pon, mira, foi escritor, director, actor e mesmo iluminador. Ajá. E ademais, bueno, creou as compañías de teatro Antroido e teatro daqui e axudou a crear o Centro Dramático Galego. Entón, aí ten unha obra infantil que se titula Toupo Routou da Lúa e do Sol e neste contiño pois, nos fala un pouco de como é esa obra de teatro. Os protagonistas son, unha obviamente, obra de, un sol e unha lúa. Unha obra de teatro para nenos. Entón, trae, dentro trae fragmentos da propia obra. Non? Hai que dicir que hoxe traemos Roberto Vidal Bolaño, pero xunta Roberto Vidal Bolaño pois, acaban de salir tamén na mesma colección pois, sobre Celso Emilio Ferreiro, sobre Xiono Boneira, sobre os trovadores da Ría de Vigo, que máis? Xoán Vicente Viqueira, bueno, que hai moitos autores que acercar estos autores de galegos aos máis pequerrechos, non? Pa que sepan que obras tiñan ou que fixeron. E non só, porque é certo que os rapaces pequenos normalmente cando chegan as letras galegas se lle suele falar dese autor, non? Entón, bueno, pois con esta colección é un xeito hablamos de ir chegando de distintos autores, aínda que non tiveran ninguna obra escrita para nenos. Efectivamente. Pero bueno, é unha forma caso, de achegarnos sí, a todos esos autores que escriben ou que escribiron en galego. Vale, pois vamos recomendar para esos nenos que diste a partir de 6 anos, os máis pequeniños que lles lean os seus pais. Bueno, tamén porque non ten moito texto, aínda este que como é de teatro... Sí, ten fragmentos de obras de teatro e poden incluso lelo a nai, o pai, escenificarlo de paso, que o teatro é tamén unha forma de cultura moi bonita, ademais tamén é bon para os pequenos porque desarrollan moitas capacidades que teñen e ademais eu creo que o teatro, facer unha obra de teatro, representar a outro personaxe, sempre é grato. Bueno, pois xa saben, para os máis pequenos, os bolechas acércanos a figura de Roberto Vidal Bolaño.